O público de Pasarón é moi exixente, non só quere ver gañar o equipo, senón tamén que xogue ben. E ningunha das dúas cousas sucedeu fronte ao filial do Rayo Vallecano na estrea do equipo na casa sobre o novo céspede, e así lle fixeron saber o equipo en varias fases do encontro. Male dominaren o xogo e teren un maior control do esférico, o Pontevedra careceu de pegada na primeira metade. Con todo, tivo a ocasión máis clara contra o descanso con este remate de Tico Mesina que se estrela no longueiro. O camerunés foi dos xogadores máis activos do encontro tras entrar os 10 minutos en sustitución do mancado Asier Arranz. Os granates comezaron moito mellor a segunda metade cun par de ocasións consecutivas de Pendín e Igor, pero ningún dos dous estivo acertado, como tampouco estivo Santi Amaro o cuarto de hora da continuación do xogo. O extremeño volveu tentalo no 82, botando esta falta que cabeceou Iván Espadas lixeiramente desviada. O dianteiro vasco tamén foi protagonista na seguinte acción, na que pediu penalti nunha xogada que acabou co remate de Tico Mesina. O acerto que lles faltou aos granates tiverono os madrileños na contra seguinte. Lucas, por velocidade, aproveitou o erro de Orlando ao non atallar un balón e marcou un tanto que lle daba a primeira vitoria ao seu equipo. Hemos tenido para ganar el partido un par de veces, no hemos aprovechado y al final, pues mira, una jugada la verdad que muy tonta porque un balón que tenía muy fácil para coger. Bueno, me confía el delantero antes que yo y bueno, al final se tiene que largar a gilipollas y para casa. Cousas do fútbol, xusto cando máis e mellor estaba chegando o cadro de Ángel Viadero, que chegou foi a vitoria dun Rayo Vallecano que prácticamente non tirou a porta en todo o segundo tempo. Yo creo que el Pontevedra ha hecho méritos para obtener un mejor resultado. Ya digo, creo que ha llevado el peso del partido en los 90 minutos, que ha tenido el balón, que ha sido capaz de moverlo hasta encontrar espacios que les hemos encontrado, pero en el tramo final no hemos estado acertados. Esa es la cruda realidad.